A adega Terras da Sorei e a Universidade de Santiago volven colaborar para realizar o curso de verán O mundo dos viños galegos, unha iniciativa que busca chegar a xente á cultura do viño. Nesta terceira edición, o curso está enfocado á sustentabilidade e á economía circular. En primeiro lugar, a necesidade de adaptarse ao cambio climático e, polo tanto, que papel pode xogar a viticultura nese cambio climático, nese desenvolvemento que necesariamente vai a ter que ser sostible, pero tamén ver como a economía circular pode xerar outros moitos negocios ou actividades arredor do viño que ata de agora pois non eran coñecidos ou a lo menos non estaban sendo aproveitados, non? Durante 2 días, na adega Terras da Sorei terán lugar relatorios, mesas redondas e, por suposto, catas, o que permitirá xuntar a estudantes con científicos e os propios viticultores. Traer a xente que coñeza o sector, que coñeza o lugar e permitir a convivencia de economistas, de fundamentalmente científicos que están a estudar e investigar non só o viño, senón todo o que rodea o viño, pasando por xente que está especializada en marketing do enoturismo, é dicir, o importante non é só ter o produto, senón saber como vender ese produto e saber posicionar o produto no mundo. Todo iso para ter un feedback entre os especialistas, os estudosos, coa parte práctica, é dicir, cos viticultores e coa xente da comarca. O curso non está enfocado só aos profesionais e ao alumnado da universidade, senón a todas as persoas que teñan inquedanzas en coñecer o mundo do viño. A toda aquela xente que teña inquietude ou algunha inquedanza por coñecer o mundo do viño, a cultura do viño e todas as prácticas que arredor deste sector se producen, incluído tamén o enoturismo. Ao longo deste xoves tiveron lugar as actividades máis teóricas, como é o caso das mesas redondas e os relatorios. Mañá venres terán lugar as catas e a despedida acompañada por música folclórica galega.